Grândola Vila Morena, terra da fraternidade, o povo é quem mais ordena dentro de ti a cidade. A José Cameselle Romero, da familia dos Merrello, todo o mundo lle chamaba Cameselle ou simplemente Pepe. O povo é quem mais ordena. Meus pais son José e María, e tuveron 3 fillos. Eu son a maior, Margarita, e os 2 meus hermanos, un José e outro Antonio. José foi o que naceu primeiro, e non se sabía que viña outro. Meu pai marchou pola comadrona. Cando viña de volta de buscar a comadrona, encontrou unha señora e lle dixo: "Casa bella, xa tes 2 machotes". O home quedou de piedra, porque antes non se sabía se tiñas un ou 2. Pepe naceu en 1950, en Bembrive, cando a cartilla de racionamento tocaba a súa fin. Acordo que miña nai marchaba á plaza e me dejaba a min o seu cuidado. Eu, os cuidaba, tal, despois foron un pouco máis maiores, e alá polos 4 anos, pois foron ao colegio, á escola, así sendo xa de 12 anos e 13, pois iban ao campo, a vendimia, e de 10 tamén, a cavar o millo, despois traían molles de pendón, feixes, lle chamábamos nós, pendón é a rama do maíz para o touro que tiñamos. A meu pai o mirábamos a veces os sábados, tamén traballaban mediodía, e viña ao mellor as 2, era cando mirábamos a meu pai, e meu pai cando eran pequenos, de pequenos e máis maiores, sempre me decía: "Cual é o Pepe, cual é o Tonio, cual é el xa?" Para ele eran iguales, e moita xente me decía: "Nena, cal é este, cal é o outro?" A mí me daba unha rabia porque eu os miraba diferentes, que por aquí non había outros gemelos e todo o mundo, a xente nos apreciaba e nos quería. Sendo rapaces, miña nai nos levaba a todas as festas, aunque fora pola semana, desde aquí andando. Saben onde é San Cosme do Monte? Todo andando, pum, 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 íbamos a guía tamén, nos levaba. Pepe formaba parte dunha xuventude que se implicou con folgos e sabia nova na tarefa de cambiar as regras do xogo que herdaran e soubo ser unha figura senlleira en Vigo. Coñecín a Pepe Cameselle en abril do ano 65, cando de mozos comenzamos a traballar a nosa andaina profesional na Escola de Formación de Hijo de J. Barreras. Hai que dicir que por aquel entonces se chamaba Barreras e decíase popularmente que era unha universidade, porque ali se formaban verdadeiros profesionais. Cando entrou en Barreras, estaba en maestría, facían carros de bolas, meu pai igual lle traía rodas, eles con tablas, preparábanas e se botaban da casa dela. Hai un camiño que baixa a Avenida de Madrid, por ali abaixo, facían de todo, de todo. Eran tempos difíciles tanto nas condicións laborais como na ausencia absoluta de vieiros de liberdade. Señor, me parece que lle plantaran fuego no coche ou algo pasou, e culparan a meu hermano. E despois incluso o día do juicio foron os 2 e culpaban a un e lle dixo o juez: "Cual é este ou este?" E o juicio se confundira na declaración. Pepe non o dubidou, pero pagou un prezo. Custoulle varias detencións por motivos políticos e ingresou no cárcere en 1971. A comisaría tamén nos dejaban irlle a levar a comida e a cena. O desayuno non íbamos porque senón non nos daba tempo xa. Mentres estaba preso, a dirección da empresa alegou ausencias non xustificadas e reiteradas ao traballo para botalo. E cando viu tamén o Pepe da cárcel, era así pola noite, e os veciños todos viñeron ali como se fora un acontecimiento. Miña nai e meu pai tuveron un aguante despois de todo canto pasaron. Cando foron a Mili, foron a Ceuta. Conocí a Pepe allá por principio de los años 70
coincidimos haciendo el servicio militar en África, en Ceuta en concreto. Estábamos en distintos cuarteles y en distintas armas del ejército, pero los dos en aquel tiempo teníamos un objetivo común, que era cómo empezar a organizar soldados en las luchas por las libertades, en el reconocimiento de sus derechos. Y en este sentido, Pepe y yo, que éramos jóvenes, coincidíamos en la necesidad de organizar a la mayoría que pudiésemos de soldados contra las injusticias que se provocaban, pero también con el objetivo de construir organizaciones democráticas de soldados. En aquel tiempo era la constitución de coordinadora, con presencia en bastantes cuarteles de Ceuta, que luego darían lugar a los comités de soldados y que jugarían un papel importante en el trabajo de aglutinamiento de estos sectores hacia la caída de la dictadura. E alá ainda botaron uns 15 meses, ainda foi, e non viñeron nunca a casa. Sí, sí, estaban casados, pero eles tiñan 20 anos ou 21, e un xa tiña 2 fillos. El. E despois xa cando viu xa casi xa naceu o Berto. Reincorporado á vida civil, procúrase o salario con traballos temporais ata que en 1976, xunto con outros compañeiros expulsados, é readmitido en Barreras por mor da amnistía sindical acadada gracias á presión do movemento obreiro. Pois o outro contrincante dele era un tal Ángel, que vive aquí en Benbrive, que tamén traballaba en Barreras. Pois ese muchacho fora, ese outro, foi o que nos viu a traer a noticia que estaban readmitidos. Me acordo como si fora hoxe. As primeiras eleccións foron a dar os papeletas na man. Bueno, se presentaba o Partido Comunista daquela. Madre mía, chegou un chico a Castrelo dicindo en Benbrive son todos comunistas porque sacaran moitísimos votos, pero era porque foran eles os merrellos, eran fillos de Maruja Merrella. Mira, que meu pai é Casabella e a meus hermanos nadie lle chamou Casabellas para nada, todos merrellos. 3 fillos sin traballo e luchou con todo, non só no sindicato. Unha vez conseguida a liberdade sindical, Pepe redobra o seu labor en Comisións Obreiras, sindicato ao que pertencía dende os tempos da clandestinidade. Falar de Pepe Cameselle é falar de unha persoa fondamente comprometida, con uns ideais, moito diálogo, pero a súa vez combinando con moita firmeza, que é a firmeza das conviccións, que é a firmeza dos ideais. A vida de Pepe é unha vida cargada de compromiso, cargada de ideais e cargada de traballo a prol dos traballadores e as traballadoras e a prol da liberdade, da democracia e do socialismo. Hai que decir que hai un feito que marcou a vida de Pepe e de outros moitos rapaces daquela época, e é que en maio, junio do ano 1965 deuse en Barreras un conflito laboral en reclamación da admisión dos despedidos que habían acontecido a raíz da constitución da primeira comisión obreira que había en Vigo, que foi no ano 64. Pois aquel conflito marcaría o noso porvir durante moitos anos hasta a actualidade. Pepe, ademais de encabezar a organización das comisións obreiras juvenis, foi unha persona que pola súa loita e polo seu traballo foi despedido no ano 71 da empresa e tamén no 10 de marzo en Vigo dese mismo ano, que foi o ano 72, un ano de referencia na loita dos traballadores de Vigo e de Ferrol, pero que tuvo repercusións en toda España e internacionalmente. E Pepe, estando fora da empresa, logra conectar con toda esa industria auxiliar que antes eran as contratas e configura o que ven sendo o traballo sindical nas auxiliares e nas contratas. A raíz da reforma da reconversión naval, Pepe, ao frente do metal xa por ese entonces, encabeza as grandes movilizacións
que se dan en Vigo en contra da política de reconversión, en contra do desmantelamento industrial. E colocou ao movimento sindical de Vigo como un dos movimentos sindicales máis potentes e máis fortes que hai aínda hoxe en día no conxunto do Estado español, a máis de Galicia. En 1984 sae elixido secretario provincial do Metal de Comisións Obreiras, cargo que ocupará durante 20 anos. Todos os que estuvemos no Metal, na comarca, a figura de Pepe a temos moi relacionada pois cas negociacións do convenio, con duros conflitos en torno ao futuro de sectores moi identificados ca nosa comarca, como é o tema naval. Foi unha persona que era moi sinxelo entendelo, moi sinxelo compartir os seus plantexamentos, nos daba esa estabilidade, esa seguridade que os máis inexpertos tiñamos cando empezamos esta actividade. Sempre decía que os problemas non só había que formulalos, había que xa ter de inicio plantexado como se iban a resolver, que había que sempre estar abertos a buscar alternativas e que había ter moi en conta poñerse na piel da outra parte. Era un maestro e o facía de forma moi sinxela. Nunca des por vos os recados que chegan por terceiros, sempre directamente á fuente, unha relación basada na honestidade, sempre tendo moi en conta que a nosa maior contribución é deixar unha cidade economicamente potente. Empeza a traballar prácticamente non con 14 ou 15 anos, sendo un neno, inicia o seu traballo nun sector moi complicado, sobre todo na nosa comarca. Pepe tiña un compromiso firme, non un compromiso que moi poucos sindicalistas teñen de forma gratuita, de forma personal. Entendía que a loita e defender os traballadores eso é algo que se leva no corazón e hai que estar, bueno, pois ata o final. Daba a sensación de que non estaba, pero logo era unha persona que realmente estaba sempre aí, unha persona cas ideas moi claras de como había que estar na rúa e como se tiña que defender aos traballadores. En ese sentido, a verdade que falábamos moitísimo de como tiñamos que levar a vida sindical e como tiñamos que quitar a xente á rúa e como tiñamos que rebelarnos contra unha situación moi complicada que foi o remate das primeiras folgas xerais, moi consciente da enfermedade, de que o tempo se acababa, pero nos dimos, a verdade, que un abrazo, tanto Antonio Juste, Pepe e eu creo que Pepe en ese momento sí que os seus ollos mantiñan unha luz de felicidade, como dicindo, e ao final conseguimos que as tres centrais sindicales, bueno, pois na comarca de Vigo camiñáramos conxuntas, pero na súa totalidade, non? Eu creo que a xente de comisións tense que sentir enormemente orgullosa de haber pasado por ali un secretario xeral, un secretario comarcal como Pepe Cameselle. Afortunadamente, digo, me encontré con Pepe Cameselle, una persona comprometida al 100% con la sociedad, comprometida al 200% con los más necesitados y una persona de la cual he aprendido muchísimo. En lo sindical, un maestro porque nos enseñó muchas cosas que fuimos aprendiendo, fueron 4 años de vivencias. La clase trabajadora tiene una deuda con Pepe Cameselle por lo mucho que ha dado desinteresadamente, una persona honrada, amiga de sus amigos y sobre todo una persona leal. No dejaba pasar la oportunidad de reunirse con quien se lo pidiera y con quien no se lo pidiera, porque él estaba siempre pendiente de todos aquellos movimientos donde él entendía que los sindicatos teníamos que estar con ellos, y así estuvimos pues 4 años muy intensos, 4 años donde he podido constatar la grandeza de una persona y la inmensidad de un sindicalista. Para mí es un honor y es un placer poder estar hablando de Pepe Cameselle como gran persona, como tremendo sindicalista y como un maestro para muchísimos sindicalistas, entre los cuales yo me encuentro. Pois eu que sacaría de Pepe Cameselle, pois como unha persona con un enorme compromiso
con enorme compromiso sindical e ideolóxico, pois pudo simbiotizalo, digamos, con unha actitude persoal absolutamente coherente. Eu apreciaba moitísimo como, desde fora da inspección, e sin ter acceso a moitísimos temas de inspección, era capaz de facer, digamos, unha lectura, digamos, de todo o que acontecía, etcétera, etcétera, e articulándoa ou venciándoa pois a miña labor profesional, o sea, como xefe de inspección. Era un home que coa súa presencia marcaba, digamos, o camiño para o que ele sempre considerou máis operativo, que era o pacto posible. Entre moitos conflitos, cando aparecía Pepe Cameselle, pois todas as partes sabían que estaba en un momento importante da negociación, en un momento, digamos, decisivo. Eses sarcasmos, esa ironía, esa retranca galega que moitas veces, digamos, tiña, pois era hasta moi eficaz e moi eficiente, digamos, na solución dos conflitos, porque axudaba, digamos, en momentos así tamén delicados, pois a reposar as cousas, a poner cada cousa, digamos, en su lugar. Unha persoa que tiña as perspectivas, que se poñía no lugar do outro para intentar de solucionar os conflitos e, en definitiva, pois, para min, eses son os rasgos máis importantes. A parte negativa é a perda tan temprana por dunha persoa como el, que era tan valiosa para o sistema de relacións laborais de Pontevedra de Galicia. Pepe foi un sindicalista de raza, un sindicalista nacido en tempos ao sindicalismo difícil, tempos de dictadura. Era un home de compromisos, non era de medias tintas, iba sempre coa súa verdade por diante. Era unha persoa capaz de integrar as opinións diversas e de motivar a xente que tiña ao seu derredor. Son destas persoas que se nota máis a súa presencia cando deixan de estar, non? E son esas persoas imprescindibles para unha organización que nace no movimento obreiro, que se proxecta hacia a clase traballadora no noso país e que se bota moito de menos en este intre. É, sin dúbida, este un homenaxe tremendamente merecido e, ademais, creo que é unha boa oportunidade para recoñecer a súa familia o esforzo, o sacrificio, a aportación que a través de Pepe e a súa propia fixeron a construción das liberdades democráticas e das liberdades sindicais e o avance da clase obreira no noso país, en Vigo, en Galicia e no conxunto de España. Ata sempre, Pepe. Eu vou falar do meu avó, xa que tivo unha gran relevancia na miña vida, debido a que crieime con el, e el foi como o meu pai. O que máis destaco dele eran as súas manías. Por exemplo, cando íamos facer a compra ao Alcampo, pois tiñamos que seguir sempre un recorrido. Ir por a leite, despois da leite sempre ir á fruta, despois ao pescado, a carne, pero sempre no mesmo orden. E non podíamos ir nunca ás caixas que non había traballadores. Tiñamos que servirlle a manzá ou a pera, senón nunca se levantaba da mesa. Era unha das súas manías. Outra das cousas máis salientables é que sempre acababa os seus discursos con unha frase: al pan pan, al vino vino. Me apoiou na miña afección hacia o fútbol sala. Fai 3 anos, o club ascendemos, non tiñamos diñeiro e tal. Entón, el fíxose delegado do noso club. Cando viaxábamos, pois, el nunca collía a maleta, sempre lle decía: tes que collela ti, que eres o que manda. Así, sempre estaba bromeando, compartíamos bastante esas afeccións, íamos o domingo ao Celta, sempre íbamos a un bar a ver os partidos, porque dicía que nos bares disfrutábamos o fútbol de verdade, na casa perdíase a emoción. Dunha forma ou de outra, sempre intentaba empatizar contigo, aunque el non estivese de acordo, poñíase sempre no teu lugar. Foi unha das grandes persoas na miña vida e que, aunque hoxe non estés, sempre vou telo presente. A mi padre lo recuerdo siempre vinculado a la actividad reivindicativa. Recuerdo en mi infancia correteando por los pasillos de Hernán Cortés en comisiones, con 8 años, con 10 años, con menos. Recuerdo ir en tren a Madrid, recuerdo estar en el Ministerio de Trabajo encadenados. Yo agarraba las piernas de mi padre. Venir las grilleras, cortafríos y todos a la grillera, a pasear por la Castellana.
en mil y una, ¿no? Solo se me ocurrió llevármelo a la Rover, ¿no? A probar un coche. Se subió, probamos el coche y tal. Llego a casa con él, papá, ¿qué te gustó? Y tal. Y me dice, no comprarás un coche inglés, ¿no? Defendía las empresas de aquí. Y hay alguna curiosidad, ¿no? Como la de no domiciliar absolutamente nada. Él pagaba su recibo de la luz, y llegaba factura y pagaba su recibo de la luz, el agua, iba y pagaba su recibo del agua. Tenía esas costumbres. Con él se podía contar para lo que fuera. Nunca exigía nada a nadie. Bueno, en mayo de 2012, después de encontrarse mal durante meses, durante un año, un dolor en sus costillas, pues fue a hacerse una prueba y pues descubrimos que la enfermedad estaba bastante avanzada, incluso estaba con metástasis. Cuando se lo dijeron, él, ya por su capacidad, por su sexto sentido, para todo, que siempre lo tuvo, ya sabía que no tenía solución, ¿no? Pues ese mismo día fueron para casa, luego por la noche nos vimos todos en casa, estuvimos viendo un partido de fútbol, el Celta Salamanca. Él era el más consciente de la situación. Con el tratamiento tuvo 8 o 9 meses de una calidad de vida, se puede decir que aceptable. Todos nos intentábamos dar ánimos y desesperados buscamos alternativas, buscamos opciones, pero el desenlace sabíamos cuál iba a ser. La primera vez que estuvo ingresado, una de las primeras veces, lo recuerdo en la planta de oncología, en el Seral, en la sala de espera, por la que por desgracia hemos pasado todos. Y recuerdo, y yo le decía, papá, menudas vistas. Y me decía él, vistas, fíjate cuánta grúa parada. 15 días antes del diagnóstico, de la última prueba que le hicieron, en la huelga general del 29 de marzo, pues tengo el recuerdo de verlo en la cabeza de la manifestación, alrededor del Corte Inglés, tirando de los más jóvenes. Él no enseñaba nada, él actuaba y el que quisiera aprendía. Como decía él, ser sindicalista es una vocación. En realidad de su pasado no hablaba, del más reciente sí, porque ya había un estado de bienestar. Y ahora estamos con la inercia de ese estado de bienestar que luchó su generación. Una anécdota, 3 semanas antes de fallecer, cuando pedimos el alta voluntaria en el hospital, pues lo recojo en el coche, en el aparcamiento, lo subo en el coche y le digo, papá, ¿qué tal estás? Y me dice, bueno, estoy bien. Y le digo yo ya en broma con él, porque muchas veces nos gastábamos bromas continuamente, ¿no? No te llevarás el pijama. Y me dice él, no, se lo dejé a Rajoy. Bueno, pues él se preocupó de que estuviésemos toda la familia bien, todos juntos, los 3 hermanos, incluido mi sobrina Noemi, que es como si fuese una hermana. Pero te recuerdas y aún te va adentro, ¿eh? Habitualmente cuando éramos pequeños y peleábamos, se hacía un silencio y decía él, en la casa del pobre a lo único que se puede aspirar es a comer tranquilo. Es triste, fue triste porque de la noche a la mañana a verdade é que a figura de Pepe Cameselle vai a ser unha figura que deixa impronta nesta cidade non só pola súa calidade humana, sino tamén a súa figura como sindicalista. O seu compromiso estuvo máis que amosado durante todos os seus anos de trayectoria. Si as novas xeracións que estamos en Comisións Obreiras tiñamos só a mitade do seu compromiso, este sindicato terá futuro e, como eu decía, seremos máis sindicato. Pepe Cameselle
Amosou que o diálogo estaba por enriba de calquer concepto ideolóxico e sempre buscaba o maior consenso posible en aras de buscar unha solución a todas as problemáticas e a realidade cotiá do día a día que lle tocaba afrontar. En novembro de 2012 pronunciou o último discurso institucional. Compa, tocas a ti. Emotivo como nunca o fora antes, lembrou que ao longo da súa vida 3 foran os discursos que lle resultaran máis difíciles. O primeiro, ao seren readmitidos no traballo, el e os compañeros despedidos. O segundo, ao rematar as durísimas folgas habidas co gallo da reconversión naval. E o terceiro, articular un discurso así non é fácil. Eu diría que é o discurso máis difícil da minha vida. agora, ao recordar tantos momentos no sindicato, a tantas e tantos camaradas de sindicato que entregaran os seus desvelos a prol da defensa dos dereitos da clase traballadora. Porque teño que dicir que na confrontación non se conseguirían as mobilizacións do outro día. Eu, en a anterior folga xeral, dixen: se chegamos a ir xuntos non collemos en Vigo. Eu aportei ao sindicato tempo e traballo. E eu deixo a actividade sindical. E quero dar gracias a miña familia, en especial a miña muller, que foi a que aguantou. Sería lícito acudir aos versos de Antonio Machado. Nunca perseguí la gloria, ni dejar en la memoria de los hombres mi canción. Para lembrar unha frase súa, ser sindicalista é unha vocación. O día 5 de abril de 2013 faleceu. Inmediatamente, desde todas as instancias públicas, privadas, colectivas e individuais, desde máis alá de Vigo, chegaron condolencias sinceras, lembrando a súa calidade humana e agradecendo o seu legado. Cuando un amigo se va, queda un espacio vacío que no lo puede llenar la llegada de otro amigo. Cuando un amigo se va, queda un tizón encendido que no se puede apagar ni con las aguas de